Os veciños de Luís Rocafort ven inaceptable a postura da Deputación. Esta mañá tamén puidemos coñecer a versión do Grupo Municipal do BNG do Concello. A plataforma de veciños afectados da rúa Luís Rocafort de Sanxenxo consideran lamentables as últimas declaracións do deputado provincial de Mobilidade ao afirmar que as obras continuarán sen cambios. Os veciños aseguran que o proxecto non se adapta ás súas necesidades e onte mesmo interromperon os traballos de remodelación. A plataforma de afectados de Luís Rocafort está indignada coas últimas declaracións de Uxío Benítez, deputado provincial de Mobilidade, defendendo o proxecto actual para a remodelación desta rúa sanxenxina. Desde a plataforma aseguran que o proxecto actual non se adapta ás necesidades dos veciños e respostaron ás palabras do deputado sobre o modelo Tonucci de priorizar as persoas sobre os coches. O que nós creemos é que o que teñen que facer é un proxecto que se adapte ás necesidades reais dos veciños daqui de Sanxenxo. Nós non queremos un proxecto importado desde Italia, nin por Francesco, nin un proxecto feito por Calatrava. O que necesitamos é un proxecto que realmente se adapte ás necesidades que temos aquí os veciños de Sanxenxo. E creemos que nesta avenida ten un ancho de vía suficiente para que poida haber aceras de mínimo 3,5 metros, 4, e que poida haber vehículos. O cartel anunciador reflexa que son aceras de mínimo 2,5 metros e logo encontrámonos con tramos de apenas 1 metro frente tramos de 7 metros. A súa firmeza é tal que onte mesmo interromperon o traballo da formigoneira. Non permitimos que o camión de hormigón botase hormigón na zona da acera onde é susceptible de aumentar o número de plazas de estacionamento en batería. O camión seguiu traballando pero noutra zona. Non é que paralizáramos as obras, o que impedimos foi que traballasen nesa zona onde é susceptible de aumentar o número de plazas en batería e o camión foise a parte máis arriba da avenida. A voceira da plataforma tamén se referiu ao desencontro que en relación a esta obra tiveron o alcalde, o independente Gonzalo Pita e o deputado provincial. É inadmisible que diga que esta obra vai na facer así e que despois, unha vez que se ha entregado ao Concello de Sanxenxo, que sea o Concello de Sanxenxo que faga as modificacións que considere. Cabe recordar que esta obra está feita con fondos públicos. Son cartos dos contribuintes, non son cartos privados nin do deputado Xío, nin de Mosquera, nin Carmela da Silva, que non sabemos onde se atopa, porque o lóxico é que saíra tamén a palestra a poñer un pouquiño de orden a esta situación. Aseguran que non son só un grupo de veciños que contan co apoio do alcalde, senón que teñen tamén o respaldo da plataforma veciñal de Sanxenxo, Entre Tendas, o Centro de Empresarios Turísticos de Sanxenxo e 2.000 firmas de veciños que avalan as súas protestas. Mentres aumenta o descontento dos veciños, faino tamén o desencontro político arredor destas obras. Ante a guerra aberta entre alcalde e deputación, faltaba coñecer a visión do BNG municipal integrante do tripartito que goberna Sanxenxo. Esta mañá falou o seu voceiro e fixo para defender o proxecto. Tralo desencontro verbal entre o alcalde de Sanxenxo, Gonzalo Pita, e o deputado provincial Uxío Benítez do BNG sobre as obras de Luís Rocafort, faltaba escoitar o Grupo Municipal dos Nacionalistas, socios de goberno de Pita. O voceiro do BNG de Sanxenxo, David Otero, compareceu esta mañá respaldado por dous dos grupos do tripartito, compañeiros nacionalistas e tamén os socialistas. Otero defendeu o proxecto actual da Deputación para a polémica remodelación da rúa. Afirmou que en comparación con anteriores proxectos que tiña o Partido Popular para esta rúa, o que se está a facer é todo un éxito e descartou totalmente a súa paralización. Componentes do goberno, que estamos aquí, pois evidentemente valoramos que esa obra foi un éxito no momento en que se conveniou entre o goberno de Sanxenxo e a Deputación Provincial. É unha obra que ademais encaixa perfectamente, prestixia o entorno urbano de Sanxenxo. É unha obra que ademais recolle e mellora e ordena unha situación de descontrol que hai respecto do aparcamento, 100 plazas de aparcamento que realmente co que tiñamos ata agora, pois realmente nin siquiera se obtiñan. O edil nacionalista cualificou de erro a actitude que está tendo o alcalde e seu socio de goberno, Alejandro Pita, neste asunto. Non as compartimos, non compartimos determinadas posturas que tivo o alcalde, e refirme concretamente a algunhas. Creo que facer comparativas desafortunadas, baixo o noso punto de vista, en relación, por exemplo, a PO 308, como se está desenvolvendo ou como se desenvolve esta, non? Aínda así, Otero negou a preguntas dos xornalistas que estas discrepancias supoñan unha crise no goberno de Sanxenxo. As discrepancias non sempre son malas. E a segunda é que as unanimidades permanentes non son creíbles.
obviamente, isto é unha tormenta nun vaso de auga que, ademais, eu non defino nin como crisis. Desde o Grupo Municipal consideran que a disputa entre a Deputación e o Concello non paga a pena e debe resolverse canto antes. Creo que 20 prazas de aparcamento non merecen un cruce de palabras entre dúas administracións. Estamos falando de administracións e non de persoas. Sabemos que o Partido Popular está especialmente interesado en que haxa unha fractura entre as relacións entre a Diputación e o Concello de Sanxenxo, pero eso non vai a suceder, porque, ademais, como digo, os que estamos aquí tamén somos goberno. O edil David Otero afirmou que non todos os veciños están en contra do proxecto e que está convencido de que na súa maioría quedarán contentos co resultado da obra unha vez terminada. Asegurou que a primeira fase estará finalizada antes do verán e a finais de ano a rúa estará completamente rematada. Sobre a polémica obra e as últimas discrepancias falou tamén esta mañá o voceiro do Partido Popular na Vila. Telmo Martín congratulouse de que o alcalde de Sanxenxo mudara de atitude respecto da rúa e este apoiando os veciños e exixindo modificacións á Deputación. Cualificou de inaceptables as declaracións do deputado. Esta é a política do bloque, de que cando gobernan teñen unha prepotencia que les dicen que teñen os demais, pero teñen eles e así o demostra cando gobernan. Se o fixeron en Pontevedra e agora intento facer aquí. Nós estamos de acordo de que a Luís Rocafort hai que remodelar un proxecto, dixémolo nós, fai un mes, anunciámoslo, saben ustedes, mandamos nota, creo que o titular era modular Luís Rocafort. Modular é facer pequenas cousas que se están pedindo ahora mesmo, inaceptables, vamos. As declaracións dese señor apoio ao alcalde polo que fixo unha cousa, pero bueno, oye, benvido sea que recollan o que lle dicíamos desde o Partido Popular por fai 2 meses.